Pontevedra recupera unha das propostas estrela do seu programa do Nadal. Tras un ano de ausencia, Ponte Xogos volve coa súa carpa e con máis actividades ca nunca. Temos diferentes talleres e actividades, todos os días hai manualidades diferentes, hai actividades diferentes, xogos, cancións, con todos o que son os que participamos neste proxecto. Hai un hinchable, temos a churrería aquí fora, que é de Galiano, e temos o circuito de Cars. O que mudou foi a súa ubicación da Praza do Concello pasou á Avenida Raíña Vitoria, un cambio que non foi un problema para o convidado de excepción que estes días escoita as peticións dos cativos. O meniño de maravilla, cada un vai a levar seu regalo, portarnose ben, para iso vimos cargados todos os anos, a chimenea vai quedar completa, o árbol igual. Le pedí un libro y un pijama. Pues aún no. ¿No le pediste nada? Aún Ya no. sí. A ver, ¿qué? Una caravana de Barbie. Pero poder falar con Papá Noel é unha das cousas que os cativos teñen que facer no Ponte Xogos. Skate, yoga, manualidades, hinchables, karting, propostas para todos os gustos e idades. Decorando un árbol. Con estas virutas. Saltar en la colchoneta, ir junto a Papá Noel y montar un monopatín. O hinchable o de skate. E ti? O taller. Vou facer unhas letras dun mote mío. Dar la vuelta y correr mucho. Frenando un pouco ao principio, pero despois foi máis fácil e foi soltando o freno. Hai dos pedais, o a da dereita é para acelerar e o da esquerda é para frenar. Unha iniciativa que gozan nenos e maiores e todo a cambio dun ticket de compra no comercio ou na hostalería pontevedreses. Fenomenal porque puedes venir con los niños, hacer actividades y bueno, una manera de pasar la tarde. Ya vine ayer y está disfrutando muchísimo, vamos, para no salir de aquí. Pasar un rato, sobre todo lo que les gusta, que son pequeñitos, en la colchoneta, ver un poco el ambiente. Cars, y de todo, pintar, andar nos patins, saltar na colchoneta e todo. Se aínda non pasaron pola carpa están a tempo, seguirá instalada na Avenida Raíña Vitoria ata o 9 de xaneiro. Todo felicidad, feliz Navidad para todos.